Hai que me sacame guapa por lo menos, porque... Tío. Agradeceros primeiro a vosa presenza hoxe aquí. Creo que o compromiso e implicación coas liberdades si precisa destas maiorías, e a presencia de todas vos, e creo que é importante que decía ao inicio, que cando chegamos aquí non pensamos que viñamos a estas cousas, que estaban sobrepasadas, porque son cuestións durante extemporáneas, que nos parecen, pois bueno, do ropeiro, digamos, decimonónicas, casposas, tantas cousas, pero creo que é necesario, aínda así, vendo esa amenaza ou esos elementos inquietantes que hai sobre as liberdades, creo que a escala estatal, ademais, poñer os puntos sobre as IES e involucrar creo que, bueno, pode ser un momento máis, seguramente unha anécdota, pero bueno, se non somos capaces de dar ese carácter simbólico, tamén é un momento que podemos aproveitar para a defensa das liberdades, que nunca estean amenazadas, e tamén que nunca estea amenazado pues algo tan sinxelo e tan fermoso como é Entroido, por certo, non?